Policía Xudicial de Vilagarcía foi quenda de desartellar este grupo itinerante que roubaban xoierías por toda España. E foi despois do roubo que perpetraron neste establecemento do centro da vila en que levaron xoias por valor de máis de 80.000 euros. Segundo a policía, o grupo actuaba de xeito perfectamente organizado. Parte dos integrantes facían tarefas de vigilancia, mentres os demais intentaban despistar os empregados da xoiería e a muller aproveitaba para subtraer o máximo número de xoias posibles. Unha vez asegurado o botín, fuxiron á carreira, pero os axentes foron quen de identificalos e arrestaron dous dos integrantes do grupo en Santiago. Os outros tres foron interceptados nun control de tráfico e detidos por axentes da Policía Nacional en Ponferrada. Os 5 integrantes da rede xa estaban investigados por delitos similares en toda España. Son 4 homes e unha muller de diversas nacionalidades que pasaron xa a disposición xudicial